Que marcha imparable en este treito inicial da competición, gañou por 2-3 no campo do Morrazo. Compos, principal candidato o ascenso, Pedro. O pasado xa foi primeiro. Sí, xa foi primeiro. Perdeu a Primo, que había moitas dúbidas, era un gran goleador, ¿no? Que dicías, pero semella que Aitami vai sair ben, ¿no? O golazo que marca hoxe. Esa marcó máis goles e logo reforzouse con xogadores de nivel, ¿no? Como Piscu, Remeseiro. Yo creo que claro candidato ao campeonato. Para mí este gol é magnífico, como fai ese caneo. Decía, recordábame aquel de Romario, golazo, de Alcorta, e además como define aí ca punteira. Un recurso tremendo, ¿no? Sí. Despois, esto pasa no minuto 29, despois esa indecisión entre Agujetas, Nucho, aparece por aí o propio Aitami, mete o centro, no, era Belenda o que metía o centro, e acaba marcando Miki. Pois o Compos, que tamén pasou rolda na Copa do Rei, bueno, está facendo un inicio de temporada esplendoroso. Este gol tamén o valoramos para meter entre os mellores, porque primeiro a xogada de Mauro, fantástica, e despois ese remate en plancha de Champi, tamén moi bo. Quedou fora, pero por pouco. Que hoxe estaba complicado. Sí, hoxe hai bo nivel. E o Alondras é outro equipo que tamén debería estar arriba, que ten...